Creo que a túa afección é o mergullo, mergullarte. Sí, empecé en plan de broma, viendo una película de Cousteau, me gustó mucho el chisme. Había un rapaz amigo que tenía unas gafas que había hecho él. Se las pedí prestadas un día, las puse y vi el fondo del mar. Y te enamoraches. Y ya quedé. Y luego, claro, tú estás en el agua, ves unos peces nadando y tal. Levantas la cabeza, miras para aquí, ves la gente tomando el sol. Y dijo, sí, es un mundo distinto totalmente. Cantos anos levas ti mergullándote? Sobre los 20 años empezaría a bucear. Levas como 70 anos mergullándote. Sí. Ti que lle dis ao teu avó? Yo soy el único que la apoya. A mí es su pasión y la va a hacer hasta que muera. Que vas facer agora, Paco? Pois limpiar las gafas para que no se empañen. E como? Pues escupimos, frotamos aquí y luego lo lavamos en el Pero agua. iso é verdade, hai que cuspir. Sí, era verdade, compañeiros, hai que cuspir, sí. Ei, esperádeme, que eu tamén quero, eh? Ei! Paco, algunha vez levaches un susto? Sí, joder. Sí. Cuando se fue aquí a pique el barco el Isla, fuimos nosotros, el equipo del Club del Mar, a tratar de recoger los cadáveres que había dentro del barco. Y al entrar un golpe de mar nos cerró la puerta de la cabina. Y ya nos pusimos, me cago en diez, ¿qué pasa? Bueno, son momentos de tensión. Pero, claro, de momento, po. Aguántame o micrófono, Paco. Espero que non estea moi fría, eh? No, para mí no está Para ti fría. non, porque ti es un lobo de mar. Nada, aguántame o micrófono. Está fría. A ver, Paco, e agora despois do baño ti fas algún exercicio, farás algo de ximnasia ou algo? Sí, gimnasia hago en casa de vez en cuando. Un día sí, un día no, hago un cuarto de hora de gimnasia. Que che parece que Paco se meta con 91 anos aí a mergullar todos os días? Ah, non me hables de eso, porque yo le estoy riñendo todos los días porque lo hace. Creo que el non te escoita moito, non? Non, nada. Pero no le hago caso, ya está. Nada, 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 es muy zorrito. Además, te dice amén, amén, amén y hace lo que le da la gana. É un home libre, é un home que vai por libre, é un home de mar, é un home de mar. Aí o teñen, é un fora de serie, Paco. Con 91 anos. Está espectacular. Fai ximnasia, mergúllase, vai ao mar. O mar fai moi ben, verdad? Sí ou non? Sí que fai. Aunque só non vayas pasear, pero o mar, verdad? Que El mar es una maravilla. A que sí? É lo mejor que hai. Pero e o da túa muller que pasa? Que ela díceche que o médico non che deixa. No es que el médico no me deje, no, no lo sé. Ella no quiere que vaya a bucear porque teme que me pase algo. Paco, o que di o médico, algo sabes. Home, claro, o médico me prohibiu tomar alcohol. Non podo tomar viño. Sí, conozco. Pero de vez en cando. Sí, pero por qué? Aínda cae un vasiño. Home, por favor, pero unha cousa é moderación. Pero quitoucho todo. Todo el alcohol me quitó. Me quitaron E todo el falle alcohol. caso. E que máis che quitou? Las grasas. Es que me tengo siete stents por Carai, por claro. las arterias. Claro. Que no es broma. Controlar a tensión, non? Colesterol. Tensión. Colesterol. Tomo 10 pastillas diarias, eh. Pois estás moi ben. Eu creo que sí. A veces hai xente que non quere tomar pastillas porque di, ah, eu non vou tomar pastillas que me Ah, mira, yo sí, el yo toma no. 10 pastillas cada día e ten 91 anos, está Yo espectacular. No, yo no, eso lo llevo a rajatabla. Tú tómalas, non te saltas ningunha. Ni un nada. Bueno, moi ben, pero que ademais Eso o que llamo a decides. rajatabla. O mar da vida, e eu teño a sensación, sempre lle escoitaba ao meu pai, era un gran afeccionado a mergullarse tamén, e sempre decía, coa maravilla de mar que temos en Galicia, tanta xente que vive ao lado do mar e que disfrutamos tanto do mar e hai moi pouca xente que vaia por debaixo do mar. Sí. Que é lo máis bonito que hai. É precioso. É lo máis bonito. E que lle podemos decir á xente para animar a que se mergullen máis? Pois que se metan en el agua, simplemente Está en la moi fría, orilla, está en la moi fría. playa, en la orilla, en la playa. Está moi fría, Que Paco. ponga unas gafas y que mire el fondo, que levante la cabeza y que mire para afuera y ve y comprueba que es otro mundo distinto. Sí, señor. Es distinto. Puede ver los pececitos grandes o pequeños. Que pasen por allí, es distinto, es una cosa distinta. Pero na praia xa se poden ver peixes. Sí, hombre, Sí. pequeños. Vale. Crías de peces. É que ten fama Galicia tamén de que non ten moi boa visibilidade dentro da auga, non? Non é como noutros. Es el problema que tenemos en Galicia. No. Así como en el Mediterráneo, en las Claro. Canarias, en las Baleares, Hai moita claridade. Un Claro. clareo impresionante. Sí, aquí é máis complicado. Aquí es máis difícil. E a temperatura da auga, porque ti vas sin neopreno, non tes frío? Bueno, antes iba con neopreno, pero ahora ya no, porque estoy media hora o así, nada más. Pero e non tes frío nunca? No. Es que ayer nos metimos en el agua. Sí. Y entré en el agua y está el agua estupenda. Tamén comentamos moito no programa ahora co do cambio climático, todas estas cousas, que a temperatura da auga subiu moito. Eso sí ¿Qué es crees? verdad, Nótalo. aumentó. Sí? Non sei eu, eh? En Galicia la temperatura más baja que yo observé en el lago fue en las Islas Cíes y en Baleares, en Balarés. En Balarés, Balarés, Balares, En Balares. Ponteceso. É que nas Cíes, cuidado, eh? Nas Cíes é máis fría que hai. Sí. É preciosa, Pero moi fría. pero é moi fría. Eh? E Paco, víamos antes na reportaxe que gravou Antonio que, vale, agora tes 91 anos e sigues mergullándote, pero ti levas 70 anos e viviches moitas experiencias. Participaches nalgún rescate tamén. Sí, rescate, desgraciadamente, de cadáveres. Ah, sí? Porque cuando llegábamos ya estaban muertos. Vale. Na praia? Y en el mar, en barcos, dentro de barcos. Cuando fue lo del isla concretamente, fue un pesquero que en Coruña había un mar terrible, venía pa puerto, no sé qué pasaría a bordo, sé que en vez de ir hacia el muelle, enfiló hacia la Torre de Hércules. Y delante de la torre hay unas piedras que le llaman o boi. Sí. Lo saltó de un lado para otro. Buah. Se rajó todo por abajo y se hundió allí. De todos los marineros que venían a bordo, se salvó uno nada más. Wow. Y los demás, pues del interior quitamos un par de ellos. Que ano era eso? ¿Eh? Hai moitos anos de eso. Sí, fue en el año Nos anos 70 por aí, non? 70 o por ahí. Vaya, Ya hizo 50 años. Claro. Porque el año pasado, o hace 2 años, en San Amaro hicieron un homenaje precisamente al asunto este del isla. Tú normalmente a onde vas a mergullar? Vas, Eh? vas sempre ao mismo sitio ou non? Ahora sí, ahora voy sempre a Mera. En Mera, non? Pero antes buceaba por toda Galicia. Que, Pero ahora, que claro, sitio che gusta máis de Galicia? Así, Eh? Que sitio che gusta máis de Galicia pa mergullar? A mí me gustaba mucho la zona de Corme. Corme. Carai. Sí, señor. Allí pillé un mero de 12 kilos que creo que es el único mero que se cogió en Galicia en pesca submarina. 12 kilos. 12 kilos. E como Cuidado, foi eh. eso? Como manejache? <laughs> Es que yo creí que era, yo desde arriba lo vi, vi un cabezón entre las algas, creí que era un congrio grande. Cogí aire, me sumergí y según iba llegando, vi que no era un congrio. Ya me puse más nervioso que el demonio. Lo apunté bien a la cabeza y sin llegar abajo del todo ya disparé y ¡shum! Le di en la cabeza. Y entonces cogí, rac, lo colgué en el aro portapeces y tira pa tierra. 12 Y kilos. cada metro iba mirando para atrás por si se escapaba. Hombre, irías emocionado, ¿no? Cuidado. Claro que iba. E coméstelo na casa ou que? Pues sí. Ou vendiche. Que crack, Paco. Eh. Pájaro! Non se pode facer, eh? Pájaro, pero Sí, máis ou menos. Antes nos contaba Paco que as primeiras gafas que tivo de mergullo, que as fixera un amigo, non? Cunhas gomas e cun cristal todo teso. E mira as gafas que emprega agora Paco. Non vas pensar tampouco. Son as gafas caras estas, Paco. Son caras. No, Son normales. son normales. E meteulle os tornillos, pregúntalle pa qué. Como que lle meteu os tornillos? Aí os tes, oxidados. Porque así está ajustada mi cabeza y no me las usa nadie más que yo. <laughs> Para que non che ande movendo a goma. Exactamente. Sí, Si no la sí. coge otro y venga, mueve, tal Mira, y meteu cual. aquí uns tornillos, entón xa na podes regular de No, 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 olvídate, de son pra tamaño. el, eh. Ay, estos son para mí, esas eran las que las Porque uso che yo. fastidiábache moito, non? Que che anduveran con Hombre, ela. claro. Porque te ponía, te entraba agua, tenías que Bueno, pero ajustarlas. ahora, cando vai cedendo a goma, non cede. Nah, eso non cede. Nah. De momento no. Ti que fas pa que non se empañe? Hai que Gran pregunta, escupirle. eh. Como? Hai que escupir dentro. Como escupirlle? Sí. A gafa. Mira, sí, mira. Cúspelle, Para acá, para remexes un pouco e despois lavas. Y luego Home, ten que haber un produto, ten que haber y luego un líquido. Te metes en el agua, las lavas y es cuando las pones. Ahí estás. Entonces no se empaña. Si no, la gafa se empaña. Entonces no ves, si está empañada no ves. Por eso escupimos a las gafas. Pero escupes na gafa ou escupes no dedo e pasa No, en las gafas directamente. Vale. Plumba. Y taca, taca, ta. Y Pero a despois lavarlas. móllalas e vais o cuspe, ao mollalas. Sí, claro. Claro, pero ya está la saliva por ahí haciendo su efecto. Pero nin pasta de dentes nin cousas esas que decían, verdad? Había quien decía con media patata. Ai, tamén. Parece Con media máis patata, pero vamos, higiénico. yo lo que hago es eso. Ahora co coronavirus tampouco vai. Home, cada un cuspe nas súas. Vale, vale. Que hoxe nos vai poñer Paco a proba. Imos facer unha proba de apnea. Claro, porque tú, Paco, canto aguantas? Canto o día que máis aguantache debaixo da auga? Yo qué sé, no, Pero máis ou menos. Nunca lo cronometré. Máis ou menos sabes. Hombre, un minuto y pico. Carai. E en metros? En metros normalmente bajaba, pescábamos en mi época. Ahora pueden que bajen más los que están ahora pescando. En mi época, 10, 15 metros, 10, 15 metros. Claro, porque No, es. Porque, Paco, Bueno, ti comezaches, claro, si non había gafas, tampouco habría neoprenos. Ti que levabas uns calzóns, me contaron. No, cuando empezó a venir el neopreno, yo compré la parte delantera, porque no me llega el dinero para comprar el traje entero. Claro. E que comprache de arriba? A parte de arriba. Entonces, cuando iba a pescar a la roca, el abuelo de mi mujer tenía unos calzoncillos que los usaba y yo se los cogía y ponía los calzoncillos Dos largos, dos del largos. viejo de ser largos. Mariano, deses. O sea, Para no rascar, que era de felpa ou de para no rascar Claro. las piernas, porque fíjate, el otro día Había te rascas mucho. Eso, veuche a muller, En la roca. ese rascazo veuche a muller. Lo verá ahora. Ah, pois debía dar gusto verte cos calzoncillos largos, que a parte de arriba neopreno. Claro. Y claro, entonces iba yo, y aunque me rascara contra las rocas que tienen Porque o rascazo mejillón, a veces inféctase. por los mejillones más Claro. que nada, pues te salía todo rayado. Y con eso no salía rayado. Después compré ya unos pantalones y ya no usé más los calzoncillos del viejo. Que crack, Paco. Imos ver se se nos dá ben a nós o de facer apnea, vale? Ti nos controlas aquí, vamos facer unha proba de Non apnea. respirar. Sí, eso é fácil. Sí, Coller Non aire. pero, respirar a ver, é fácil. non respirar, pero Hai que ter cuidado de non pasarse claro, tampouco. efectivamente. Porque morreu moita xente de non, si te pasas. Sí, claro. Claro. Sí. Si na casa ven que levamos 5 minutos facendo apnea, pois que bueno, que chamen a alguén. Por aquí veño Home, con Raquel. todo Bueno, ven, Raquel preciso. Andanes. Sí, Dixestes minutos. desafío de apnea, pois aquí estou. Hola, Paco. Hola, Un hola. placer. Ímonos Fenómeno. poñer tamén nos de pé, se che parece, ou prefires que nos sentemos os dous? No, a idea de sentarse Ou foi de arriba. Paco, eh. Ah, sí, Que nós íbamos quiso facer a sentar. entrevista de pé, dixo Paco, no, eu séntome a mí. No. Así me gusta. Bueno, pois se queres, Paco, sento eu aquí contigo. Ben, voume poñer aquí con Paco. Aquí tendes todo canto precisades para esta proba de apnea. Toma, Juan. Unhas gafas de mergullar E pa para facer que un pouquiño. Ah, vale. Sí, Polas gafas polo non look, Pa polo rirse de look. nós, vale. Bueno, tamén. Porque son imprescindibles para irnos metendo en materia. E logo tendes uns aparelliños destes de plástico para poñer no nariz e Guau, asegurarnos. Cando Apreta saque as moito. gafas, non vou ter, o sea, van salir os ollos coas gafas. Sí. Ponlo a túa medida, podelo regular. Fanche vacío. Sí. Estas son gafas para cuencas. nadar, no para bucear, eh? Claro, no, sí, pero aquí Bueno, vamos ao revés sempre. Era por poñerlle así un pouquiño de atrezo a esta historia. Vale, poñedevos as gafas. Tendes tamén eses plastiquiños que se poñen no nariz para asegurarnos nós que non facedes trampa. As de natación sincronizada, non? Que leva esto. Efectivamente. E antes de que empece a correr o tempo, Paco, algún conselliño para estes dous que van aquí a pleno pulmón a ver quen gana este desafío en apnea? A mí non me viña Sí, mal un no, consello mira. para abrir esta A caixa. ver, trae pa cá. Hai que ser inútil, eh? A ver como No, vai non é isto. tan fácil, eh? Mira, Raquel. Porque Pero era más fácil que Paco, pusieran Paco, ti a que la cara en un balde de agua y que non la Tamén, quitaran. tamén, pero Non por non digas, mollarse, non por non mollarse, xa estaría, xa estaría. Mira. Está ben así, Paco. Gracias, Raquel. Paco, ti a que te dedicache na túa vida? Eh? A que te dedicache? Que fixeche? Yo, pues, administrativo. Pero levábalo ben, non? Yo sí, yo trabajé toda la vida en la Unión de Fabricantes de Conservas. Bueno. En la cooperativa de los conserveros. Oficina. En oficina. Moi ben. Perfecto, vamos alá. Estes pequerrechiños querédelos tamén para meter no nariz ou pasades? No, pero eso é para as orellas, Raquel. Raquel. Sí. <laughs> Eso é para as orellas. A ver, É como ata aí esa chego, eh. experta É como aquela que en mergullos. Aquela que lle deron os tapós pa dormir e bebeunos con vaso de auga. Bueno, Por favor. imos centrarnos, imos centrarnos. Pero ahora hai que coller un esparadrapo e poñerllo na Sobre boca todo a boca. pa que non No, respire. Sí, señor, é que non falen A tampouco. boca con tela cerrada. Eso, pois a ver, sería Sí, a primeira se pode vez, facer eh? Sería a trampa. primeira vez. Veña, Guapo esto, eh. Prepara o crono, venga. Algún consello, queres darlle algún consello de último momento ou que Eh? tiren cada un? Queres darlles algún consello para que aguanten a respiración o máximo posible? No, lo que tenéis que hacer, hacer cuatro inspiraciones fuertes. Ah, vale, ves, previamente. Pero como vamos a Ca aspirar? boca ou co nariz? Eh? Ca boca. Con la boca. Cuatro inspiraciones fuertes. Enchendo ben o pulmón, Llenar non? el pecho Hiperventilar. de aire. Y entonces... Con... Pero si enches moito de aire, tamén é máis difícil baixar, porque flotas máis. ¿Y para qué llevan los plomos? Aí estamos. É correcto. <laughs> Pregunta, última pregunta. No momento de manter a respiración, cos pulmóns cheos ou vacíos? Raquel. Que axuda Llenos, máis? totalmente llenos. Non, <laughs> a ver, hai quen fai apnea botando todo o aire e xa non colle máis aire. E hai quen fai apnea collendo todo o aire e aguantando o aire Pois dentro. si no coge más aire y baja, pouco tiempo va a durar. Claro. A hora de mergullar, Tú sí, tes aire efectivamente. e valo soltando pouco a pouco, non? Aos pouquiños. No. A subir, no, eso es con las botellas. Cuando se respira con botellas, en cierta profundidad, A eso pegamos nós mellor. A las botellas. Sí, nos de vino. No, de mergullo profesional. Las botellas de aire, si uno bucea con botellas de aire, al bajar, si respiras abajo, se te... Se hinchas moito... Tal. Claro. Y si subes sin expulsar el aire, ese aire se sigue expandiendo nos pulmones Amigo. y te revienta por É que dentro. ten a súa Pois está outra presión. O seu truquiño, Qué bonita pero bueno, palabra. ímonos centrar, Hai que ímonos subir centrar. echando el aire. Desafío de apnea, Roberto Vilar cara a cara poñendo con nervioso, Juan eh. Fuentes. Venga, va. Quen será quen de aguantar A ver. durante máis tempo a respiración? Cando estedes preparadas, en 3 segundos comezamos a contar, respirando, respirando, respirando. 4 veces. Veña, Juan, dalle ben. E agora, 3, 2, 1, Uno, tempo! ya. Comeza a sumar ese tempo. Primeiros segundos. Vemos a Roberto Vilar absolutamente concentrado e Juan na súa liña, pois aí, enredando co aparelliño este do nariz. É importante, imaxino, tamén a concentración, non, Paco? Hai que estar concentrado, distraéndose un Van pouco. 20 segundos. Estamos, temos un crono aí, non te preocupes. É que temos a Tú Paco que non se avísame fía, non cuando se fía. Mira, terminamos. temos un crono xa na pantalla, ti non te preocupes, podes estar. Mira, atento a eles, as caras. Juan xa empeza con ese risa, con esa risiña por aí. Ti por quen apostas? Eu penso que Robert vai aguantar máis. Ti que pensas? Andan aí, aí. No tengo ni idea. Juan empeza a remexerse. Está abrindo boquiña. Robert Non tamén aguanta a parece. Ai, bueno. Campeón. <laughs> Campeón Roberto Vilar. Pois aplauso para él. O sea, ni un minuto, eh? Eh? Ni un minuto. No, É aguantamos ni un complicado, minuto. non? Pero que un É minuto. pon nervioso, eh? A min agobia que me apreten a nariz, non me gusta nada. Xa te vimos aí remexer co... É que ao Porque estar me sin respirar é unha sensación curiosa, porque é como se che faltara o aire. <laughs> De verdad, eh? Sí, non es a primeira persona que o comenta, Hai unha falta de vida, como se che faltara o aire. Encántame, Paco, porque non se Pásame fiaba, algo, non se fiaba, estaba cronometrando el. Vale. Estaba cronometrando el por se non levábamos ben o tempo. Nin un minuto de tempo. Isto é normal ao principio, non aguantar máis dun minuto? No, un minuto está É ben. normal, muy normal. Es muy normal que no aguante un minuto. Hai que ir pouco a pouco, pois iso, Pouco a pouco. adestrando esa capacidade e cada vez aguántase máis e E máis. ir sempre con alguén. Nunca hai que ir solo. Nunca solo. Nunca, verdad? Por eso yo ahora espero que a mi nieto que venga conmigo para meterme. Ah, Y no voy solo. Ben Paco. precavido. Moitísimas grazas por vir pasar a tarde con nós. Era Nada. realmente un fora de serie. No hay de qué, gracias. Graciñas, Paco. Un fenómeno. Un placer, eh? Un placer, Paco. Que crack. Vale. E hai que facerlle un pouco de caso ao médico, eh? Sí, A Nieves es verdad. tamén. A ver, no, un vaso de Y viño. a la mujer. Ai, ai, ai. Paco, un vaso de viño para tomar. Un. Dillo ao médico que cho dixen eu. Es que el agua... Entre nós entendemos, entre os El médicos. agua cría ranas. Claro, jode os camiños. Y es mejor... Bueno, pero moderación. Moderación. Con moderación. Un vasiño no hace daño a nadie. Vasiño, vasiño. Sí, que exemplo maravilloso de Paco, sí señor. Esa xente que envellece activamente, 91 que maravilla. Oye, Sí, está feito un e estes chaval. xogos, estos de apnea non os fagades na casa e moito menos.